Moi boas. Hoxe estou en Laracha. Vou participar na carreira popular do Apóstol. Percorrido de 10 km dando 2 voltas. Xa estuve cantando así un pouco agora. Vai ser dura, hai bastante sube e baixa. Así que, a ver, sigo sin adestrar. Así que a primeira volta iremos tranquilos para reconocer ben o circuito e na segunda apretaremos o que demos hasta que o corpo aguante. Vamos seguir cantando pa saída. Saída da categoría absoluta, categoría raíña de espacio. Última subida. Segunda carrera popular do Apóstolo, Tina Fernández, campeona absoluta aquí no barrio popular. Muchas gracias por venir. Un tiempo de 38, efectivamente, increíble. Aquí nos apuntan desde a Federación Galega de Atletismo, están aquí. Pois ata aquí o que foi a carreira do Apóstol. En canto ao meu resultado, acabei de 17 e quinto da categoría con un tempo de 38 minutos e 54 segundos. Como dixen ao comezo do vídeo, sigo sen poder adestrar, e ainda así quedei satisfeito co rendemento que tiven, xa que é unha proba dura con constantes subidas e baixadas, pero notouse a falta de adestramento, xa que a partir do quilómetro 5 ou 6, xa, a segunda volta prácticamente toda, fun perdendo o ritmo e non daba apretado máis. Intentei seguir a primeira das mulleres, pero non houve maneira. O percorrido 2 voltas con saída dende o Adro de Vilaño
e diría que ata a pista de terra terreo favorable, aínda que hai unha pequena subida. Pola pista de terra baixada e logo subida, volvemos ao asfalto con tendencia a subir a zona chan ata a última parte, onde volvemos a subir para realizar unha forte baixada e puñarnos a subir xa ata a meta. A distancia final polo reloxo foi de 10 km. O prezo por participar foi de 6 euros e os puntos positivos: entrega de dorsais durante os 2 días previos ou o mesmo día, zona habilitada para poder aparcar preto, opción de carreira ou andaina solidaria, servizo de gardarroupas, voluntarios nos cruces, avitullamento intermedio con auga, o avitullamento final completo, servizo de fisioterapia, e algo que me sorprendeu moito e que creo que é a primeira vez que o vexo é a zona de recuperación con xeo, moi interesante, comida a pinchos antes da entrega de trofeos e agasallo desta bolsa e máis desta camiseta. Os puntos a mellorar, pois as duchas que quedan un pouco lonxe, sobre 20 minutos a pé, máis ou menos, e os premios dos podios que eran acumulativos, para min creo que é mellor que non o sexan, xa que ao final son probas populares e creo que é mellor repartir entre máis corredores. Entendería, por exemplo, se fose un campeonato. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.